Hoxe imos abrir unha caixa de discos. Un momentiño que vou facer unha cousa que teño que facer e ahora veño. Hi, hello, bonjour, calimera, sí, calimera pola mañán, calimera. Temos un desempaquete destos que temos, pero hoxe, es que macita. La moto, que andan por aí las motos. Que me gusta a mí un triqui-triqui, ois. A ver, enténdase, o triqui-triqui da cinta, que logo me decides que soy un viciosín. Igual o son, pero non vexo eu por que o sabedes. Pilla un cúter na vez. Isto é música para os meus ouvidos. Por suposto, abrimos unha caixa para logo abrir outra caixa. Discos. E me encanta, mira si son tonto, que me encanta a diferencia do sonido cando despega do cartón de cando despega sobre a propia cinta. Este como máis seco e este máis... Es que son tontuno, soy tontuno. Mira, abrindo ao revés. Del revés, todo el mucho es mejor del revés. De quen era esta canción? La Marabunta? Ou bromeo o qué? Un grupo de Vigo. Aquí veñen cositas. Empezamos, mira, con un vigués. Senra. Sacou o PO 2054 volumen 1, logo o volumen 2 e agora o volumen 3. Tamén hai un pack cos 4 discos, son 4 ou 5, cos 3 volúmenes. Pero, chicos, que se sube de dinero. Se alguén o pide, eu yo traio, pero se non, por agora o que vou facer é traelos por separado. Senra, volumen 3, unha serie de discos dedicados a Vigo, a seu pai, ao coche de seu pai. Este só tivemos Jazz Brasil, maravilla, pero cada copia que chega, Stan Getz, Joao Gilberto, Elis Regina, Jobim, Walter Wanderlei, Chico Buarque, e que non ten un tema malo. O sea, realmente, te iba a decir, se solo queres ter un disco de bossa nova en casa ou de jazz brasileiro, pero é que non podes ter un disco solo. O sea, eso está moi ben para que digas, quero un álbum de... O escutas en casa e dices, oi, quero un álbum enteiro de Walter Wanderlei, ou quero un álbum enteiro de Elis Regina, ou quero un álbum enteiro de Jobim, que de Jobim un álbum enteiro tampouco é suficiente. Nunca é suficiente. Un disco curiosísimo, ademais espectacular. Eu teño unha teoría, a mí non me soen gustar os primeiros discos perfectos dunha banda. Por que? Porque me soen gustar máis o segundo, ese primeiro disco que te deixa unhas pistas de por onde van a ir, que fai que te enganches e tal, pero que non xo dá todo. Entón estás aí a ver que sacan agora. Pois mira, por exemplo, Radiohead, o primeiro disco de Vents, está guai, pero claro, agora o ves para atrás e dices, es que no. O sea, é un disco que ves que está guai, que ten cousas, pero de repente chega o segundo, o terceiro, o sea... Sabes, me encanta eso. Logo hai grupos que considero que o dan todo no primeiro disco e logo xa se desinflan. Un exemplo, Massive Attack. Primeiro disco, Blue Lines, é absolutamente espectacular, o sea, un discazo insuperable. Entonces, que fan despois? Intentar sacarle rédito a eso, pero no... Para min, a súa carreira non levanta a cabeza. Teñen discos que están máis ou menos ben, pero que nunca tocan nin os pés do seu primeiro disco, Blue Lines. E a esta banda... Personalmente, eu creo que lle pasa o mesmo. Tears for Fears. Sacaron discos vos? Sí. Pero é que este primeiro disco, o sea, é inconmensurable. O sea, un disco é perfecto. É un disco de electropop, pero conceptual. O sea, como se fose un grupo de rock progresivo, como se fose un Pink Floyd, pero en electropop.
porque todas as cancións falan do mesmo tema e están nunha mesma atmósfera. É un disco que podería resultar depresivo porque se basaron nunha teoría psicolóxica, parapsicolóxica, que di que todos os problemas que temos adultos están ancorados na infancia, todos veñen de algún trauma que tivemos na infancia e tal. Bueno, facer un disco con esa temática onde todas as cancións falan deso, pois non, é un disco que te toca o corazón, que ten unhas melodías espectaculares, super ben producidos. Xa era un disco increíble, e agora é máis increíble aínda, por qué? Porque o sacaron en Half Speedmaster. Isto que estou sempre pensado, cando sale un disco en Half Speedmaster, un disco bo, para min é unha noticia, unha notición, o sea, a portada é preciosa, pero xa te dá un pouco a liña de por onde vai a ir, un neno triste. De feito, os dous de Tears for Fears tiveron unha infancia bastante dura, con pais ausentes / violentos, en fin. Entón, eu supoño que por iso quixeron... Eles habían de outro grupo que se chamaba... Tiña un grupo que era un pouco ska, un pouco new wave, bastante chulo, de Architects, Bueno, logo alguén me vai poñer nos comentarios, porque xa sabedes que eu isto non o preparo, entonces... Pero está guai porque se participa, é dicir, oye, es que o grupo se chamaba non sei que, vale. E entón xa tocaran, digamos, un pouco o éxito, pero se foron eles dous pola súa conta e fixeron isto, o sea, xa vos digo, un dos... É que a mí non me gusta eso de este é o mellor primeiro, non, porque para cada un, para min, hai dous primeiros discos absolutamente que son obras mestras. O Blue Lines de Massive Attack e The Hearting de Tears for Fears. E nos dous casos me pasa o mesmo, que logo non son fan da banda, pero sí son fan de este disco. Este disco é exquisito. E agora en Half Speedmaster o sonido vai ir... Que ven agora, ja, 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 ja. Non vos imaginades, vais a ningún concepto que este é un disco de hip hop. Unha bolboreta. E un disco de hip hop que xa coñecedes, pero como se cumpliu, que cumpliu? 10, 15 anos, 10 anos, coido. Kendrick Lamar, To Pimp a Butterfly. No disco original, na portada sale Kendrick Lamar con un mogollón de peña e todas coleguitas, somos la caña e tal, hip hop. Pero esta edición aniversario que o vinilo de colorín chipichinchi e con unha nova portada que, tal loguiño, chao, que con unha nova portada que é unha delicia, o sea, me parece unha portada preciosa. Dame mágoa que este disco non estuviera saído sempre con esta portada. E en edición 180 gramos, algún doble Gateful, o sea, unha maravilla. Unha banda que levaba tempo quita dai a cámara, queres ver o disco antes de que diga nada. Eres chicas. Mira, é unha bandeira de Galicia invertida. Divertida tamén. Pois é un grupo que quería ter hai bastante tempo porque é bastante complicado conseguir discos de stoner rock, un rock así cañerito. Bueno, hai xente que os meteu que decía que tiña moito que ver con Nirvana, pero a mellor porque Dave Grohl tocou un par de discos deles e tal. Pero, bueno, Queens of the Stone Age, que é unha banda, xa vos digo, que levaba tempo intentando ter discos deles e non os conseguía. Ademais, é unha banda que o seu líder se chama Josh Homme. Entón, hai unha anécdota falsa, por suposto, que me estou inventando agora, que cando veñen a tocar a Galicia, todo o mundo di, home, Josh, e tal. E el non o pilla. Pois a banda de Josh Homme, Stoner Rock, Queens of the Stone Age. E ya me diredes, máis Sinatra. É que na tenda temos como 50 discos de Sinatra, Pero, que pasa? Que en ningún, nin nos de grandes, en ningún aparece My Way. Entonces conseguín, por fin, meteros en un disco novo del Trinky, Repress, de My Way de Sinatra, porque por certo que tamén ten unha versión de Mrs. Robinson de iba a decir de Emerson Lake and Palmer, de Simon and Garfunkel, e el If You Go Away, tamén ten unha versión If You Go Away, é a versión en inglés dunha canción francesa de Jacques Brel, que se chama Ne me quitte pas, coñecedes sobre todo na versión de Edith Piaf. Bueno, que por fin temos o My Way de Frank Sinatra. My Way que originariamente tamén é francesa. E de feito eu coido que o problema de que non será My Way en outros discos de Sinatra é porque debe haber problemas cos dereitos da canción. Porque a canción originalmente é unha rapaza que escribiu a melodía e a mandou a Clo-Clo, como se chamaba Clo-Clo?
porque todo o mundo se chama Claude François. Claude François é unha cantante un pelín hortera francés, pero con cousas bastante interesantes e que ademais tiña cabeza para as melodías. E chegou esa melodía e ele escribiu por enriba a ma manière. Entón, a ma manière arrasou e en Estados Unidos sacaron como My Way, unha adaptación, creo. Es que igual me colo. Pero se me colo, mo decides nos comentarios. Eu coido que a versión americana, o sea, a versión en inglés a ma manière, o sea, la versión My Way, creo que a fixo Paul Anka. Claro, aquí non lo vai a decir, e menos por fora. O que nos di é que o disco produce Sonny Burke, bueno, o produce Don Costa coa axuda de Sonny Burke. Un discazo absoluto, maravilloso, que é casi o mesmo que podría decir de calquer disco de Sinatra. Por qué? Porque soy fans. Hai outras que son darks, sabes? Eu son darks, pero outros non poden ser darks. Eu non son darks, pero son fans de Sinatra. Sí, son fan de Sinatra. Canto tempo intentando ter este disco e por fin a primeira pedra puntal do edificio do reggae. O sea, este disco non é o mellor disco, sí, igual si é, ata é o mellor disco reggae, pero é que é un disco que descubriu o reggae ao mundo, o sea, antes de Bob Marley, antes incluso de Bob Marley, Desmond Dekker, The Israelites, un disco impecable, o sea, y mira de qué estilazo tiene una portada, por favor, chaleco mostaza, con camisa, creo que negra, pero me gustaría máis marrón, o sea, Esto é ter estilo e isto é ter cancionacas e isto é facer reggae de calidade. E o temos, por fin, o temos, en Ría Lagares. Tiña ganas ese disco. Isto pola contracapa me huele a sangue. Blood Orange. Bueno, estou moi pesado con este tipo. Sí. Son un pesado, sí, pero é que este tipo o merece. É hip hop? No. É R&B? No. É funk? No. É todo eso elevado ao cubo. Fascinante, fascinante. Portada fea donde a Sasa. Portada que está máis ou menos ben, pero discazos, o sea, discazos. Este señor é maravilla absoluta. E o son, o sea, como produce, como... E ademais, bueno, o sea, se lle tiña pouco amor a Blood Orange, agora no disco novo saca de featuring a un dos meus músicos fetiche dos anos 80, Vinnie Reilly. A súa banda se chamaba The Durruti Column, la columna de Durruti, porque o tipo lle interesaba moito a época de eso que chama a Guerra Civil e que chama o xenocidio do 36. Bueno, pois Durruti Column, que para mí unha banda que é Vinnie Reilly, pero é unha banda imprescindible para descubrir o que se pode facer con unha guitarra e unha caixa de ritmos. O sea, son maravillosos. E este señor vai... E 40, 50 anos despois de que ninguén lle faga nin puto caso aos pobres do Retecón e os colle para colaborar no seu novo disco. Entón, si Sao adoraba, agora é que bico o chan polo que pisa. Blood Orange. Disco que levaba máis dun ano case sin ter porque o retiraron de mercado. Por que o retiraron de mercado? Porque agora o sacan en edición doble e, se non me equivoco, probablemente é esa 45 RPM. É o Unplugged de New York de Nirvana, que é un desenchufado que fixeron para MTV, que ten cousas moi interesantes, pero sobre todo ten unha versión espectacular que se come incluso a original de O home que vendeu o mundo, de David Bowie. Bueno, pois fan unha versionaca tremenda. E esa edición doble, non ven a 45, vas a meter un temas extras a punta pala, o sea, agora está completo, incluso grabacións que fixeron nas probas de sonido. O sea, este disco que era simple, ahora é doble, en 180 gramos, que me encanta falar de gramos, me debeu quedar da esa época que tuve eu de Hola, cambiemos de tema. Primeira e única banda sonora feita por Marvin Gaye. Primeira e única banda sonora feita por Marvin Gaye e primeiro disco producido por Marvin Gaye. Ata aí Marvin Gaye traballaba con produtores, non sei que, pero despois de... que sacou justo antes? Eu creo que foi o What's Going On. Debe ser o What's Going On, que foi un triunfazo, entón el lle dixo ao seu xefazo:
Mira, Berry Gordy Jr., propietario de Motown, quero producir eu este disco inteiro. E ademais é que intentaba, se sale un pouco do seu, porque ele é moi soul, moi fan, un puntito fan, pero sobre todo soul, e en este disco acabo de facer un ruidito. Me din conta despois e collín e o repito, é que eu son de traca. ¡De traca! Pero no, pero de tamaño normal, nada de... Lo de traca é solo del cachondeo. Onde estaba? Non o sei, non sei onde estaba. Que neste disco tirou un pouco, que era a época das películas de Black Spotation, sabes? De detective negro con el pelo afro, que detén aos malos, logo colle o seu cochazo e tal, e recolle unhas chatis con micro pantalón vaquero, cabeza afro, e ese rollo Foxy Brown, pero original da primeira época. E ademais ten un detallazo que é polo que eu lle compro moito a esta compañía, porque cando reeditan un disco intentan reeditalo exacto igual. Mira, non sei se se aprecia, vedes que ten un cartón por diante, e que é un gatefold horizontal e desde abaixo, o sea, unha cousa moi rara. Isto se despliega e queda o disco tal cual e o podes volver a recoller, que é como saiu a primeira edición. A primeira edición non podemos conseguila, pois mira, non, o sea, somos seres humanos e non somos nin os donos de Tesla, nin xogamos ao fútbol, entonces temos que pillar o que podemos. E que me fagan unha edición exacta, original, con todos os detalles, me parece maravilloso. Maravilloso e discazo, porque ademais xa vos digo, como intentaba tirar hacia o rollo Black Spotation, pois igual se inspirou un pouco pois nos discos de Isaac Hayes e toda esta peña que facían esas bandas sonoras. E o señor este que era non sei que tercero, John Davis tercero, que despois o fillo, o neto, fixo películas. E o pai, o avó, o sea, este nese que terceiro, Melvin Peebles, pode ser Melvin Peebles terceiro, ou Melvin Peebles, dos Peebles. Tedes moito que correxirme nos comentarios. Para eso están os comentarios. E hai tamén un botón que pone follow. No es para no, es follow de seguir, porque así cando saquemos un vídeo novo, pues chega directamente a YouTube, ¡pah! Como nada, o sea, ves un botón de follow, ¡pah! Follow. Último, pero primeiro. Se videdes algún vídeo dos meus, un calquera, o que fora ao show, seguro que falaba ou de Tangerine Dream ou de Steely Dan. As miñas dúas bandas fetiches absoluto. Steely Dan son... O sea, eu non creo en Deus, pero se creeran algo, serían Steely Dan. Steely Dan. Donde las Steely Dan las estilitoman. Steely Dan, dos poucos grupos que non ten un disco malo, pero que non ten... Bueno, ten o Come By a Thrill, que a portada é horrorosa, pero o disco é boísimo. Es que son maravillosos. Son maravillosos. E aparte eran unos musicazos que tiñan o ego moi controlado. Entonces de repente compoñían as cancións, que xa eran raras de carai, porque era unha época en que, bueno, viñamos todos un pouco do rock progresivo e tal, e estes inventaron o jazz progresivo. Entonces fan como unha especie de pop rock, pero con ínfulas de jazz e con desenvolvementos, con cambios de tonalidade en medio da canción. Son increíbles, pero que además son tan musicazos e ao mesmo tempo tan asequibles, porque os discos de Steely Dan, os escoitamos calquera, os escoita e dicen: está guapo, tío, está moi ben. Teñen discos que son imbatibles, o Gaucho, o Ajá, pero eu vos diría, metedevos neles e escoitade todo de Steely Dan, porque Steely Dan é... O sea, teñen o mellor de cada casa. E logo, o que decía do control do ego, eles compoñan o disco e logo, pois, para esta guitarrita de aquí, vamos a chamar a este señor que ten esta tonalidade. Para esta batería, coñece un percusionista tal. Eles prácticamente non tocaban nos seus discos. Por qué? Porque consideraban que o disco merecía o mellor que lle pudieran aportar. Entonces collían músicos de estudio, músicos de sesión, cada un para o que tiña que facer, unos músicos que lo flipas, pero que lo flipas, e claro, les decían, pues no, este señor va a tocar esta canción mellor que a min. E a mí eso quero decir, son músicos que poñen a música, as cancións por enriba deles mesmos. E eso me toca la patatita, ay, la patatita, y eres un poco putita con tu patatita.
Steely Dan. Pues, do Blood que é o mellor disco. Sí. Sí. Para min. Pero claro, outra persona me dirá, no, para mí el Nirvana pero así lle fago un repaso. Blood Orange es que estás no meu corazón. Super interesante. É que só viñeron discazos. A ver, algún a mí me pode gustar un pouco menos, pero casi te diría que no, porque cada un ten o seu rollazo, Mira, Senra, que é do mellor que temos agora mesmo na cidade, aínda que viva fora. E que viva na cidade está, para mí están Beflecha e Senra. Bueno, e Aborigen. No, ahora mesmo temos unha boa camada de artistas en Vigo, Camada só un pouco feo. Non, é unha camada. O sea, hai xente facendo música interesante. O primeiro disco de Tears for Fears. O sea, esta caixa, mira, xa debía de estar aquí, porque esta caixa vai desaparecer. Eu creo que desaparece todo en 3 días. Porque algúns son discos que levaban moito tempo buscando. O de a edición Half Speed Master de The Hearting, o tiven unha vez hai 6 ou 7 meses e non volvían a seguilo ata agora. Kendrick Lamar. De Lamar el mero e del hip hop Kendrick. Queens of the Stone Age son unas reinanas e o mellor ven aquí un día e asínanos un par de discos e tal. Por certo, edición audiófilo, co audio remasterizado super fino e en 180 gramos. I did it my way. Sinatra. No era guapo, pero tenía un rollo el cabrón. Tenía un rollo. Y ahí con su pitillo super cool apoyado en la parte de atrás de la banqueta, como si estuviese a punto de hacer un número de cabaret. Adoro este tío. Desmond Dekker, cuidado. O sea, esa Jamaica pura, en estado puro. Y seguro que también se fumó algún puro. Primeiro disco producido por Marvin Gaye. Primeira e creo que única. Pero me podes con reservar aos comentarios e dicir, mira, que no, que logo fixo unha banda sonora. Bueno, eu coido que foi a única banda sonora que fixo. E a edición o sea, de traca. Sinto non poder abrilo para que vexades, pero é un gatefold, pero que en vez de abrir de lado ou de arriba, abre de abaixo e con un gatefold ademais que cubre casi toda a capa. Increíble, espectacular, espectacular. Las Nirvana maravillosas e Jazz Brasil, para que teñades un pequeno gustito de todo o que hai en Brasil, porque a bossa nova estaba moi influenciada polo jazz, non sei, un pouco despois o jazz foi moi influenciado pola bossa nova. Isto é a fusión do club de jazz e da selva tropical. Isto é maravilloso. Óscar Peterson, tío. Claro, aquí hai xente de jazz facendo temas de bossa nova e hai xente directamente da bossa nova facendo temas influenciados polo jazz. Un discazo, realmente unos son de recopilatorios, me parece un recopilatorio ideal para introducirse no sonido da bossa nova e do jazz brasileiro. Maravilloso. E todo isto donde? Pues mira, non o sei, ahora mismo non me acordo de onde estou. Olvideime. Me olvidé de vivir. Outro grande, Julio. Julio, que viene, este año Julio viene heavy.